O Cidade de Ribeira ten unha cita importante na Preferente Futsal. O equipo actualmente penúltimo na clasificación enfróntase hoxe ao Negreira cunha gran oportunidade de sumar puntos clave para escapar da zona baixa. O equipo de Puebla, en cambio, segue a manterse nun 8º posto na clasificación xeral. O Puebla e o Cidade de Ribeira seguen traballando para escalar postos na clasificación da Preferente Futsal. O equipo de Puebla, que ocupa actualmente a 8ª praza na clasificación xeral, continúa loitando por meterse nas primeiras posicións, mentres que o Ribeira, situado penúltimo, busca saír da zona perigosa. Hoxe, o equipo de Ribeira enfróntase a unha nova xornada contra a Negreira, intentando así gañar máis puntos para ascender na propia táboa. Pola súa banda, o Puebla tamén se prepara para o seu próximo encontro, que terá lugar o 5 de outubro contra o S de Pol. A gran rivalidade tamén se reflicte no calendario, xa que ambos os equipos se verán novamente as caras no mes de xaneiro de 2026, nun esperado duelo que non deixará indiferente a ningunha das afeccións.